Bueno, grazas a todas e a todos por vir hoxe. Hoxe é día moi especial para nós porque vimos por fin a Vigo a presentar a colección Mulleres Bravas da nosa historia. Estou acompañada por Eli Ríos e María Lado, que son as autoras dos dous primeiros volumes, e por Eva Ágara, que é a ilustradora da colección. Bueno, vamos contar un pouquiño o motivo polo cal xurdiu a colección. Despois falarán elas contándonos a súa experiencia a hora de facer a biografía destas mulleres bravas, e Eva tamén pode contar un pouquiño como foi o traballo de ilustración. Pois a colección Mulleres Bravas da nosa historia xurde en colaboración coa librería de mulleres Vila de Lilith de Santiago de Compostela. Os membros de Urco tivemos unha reunión con Patri, que é a propietaria da librería. Considerábamos que había unha necesidade na sociedade galega dunha colección infantil deste tipo que traballase, non, as bios das nosas mulleres. É verdade que Rosalía de Castro é a poeta máis señeira de Galicia, está máis que recoñecida, e queríamos sacar biografías de dous tipos de mulleres, non? Por un lado, mulleres que foron invisibilizadas ao longo da historia ou que consideramos que non teñen a repercusión, que non teñen o recoñecemento que nos consideramos que teñen que ter, como por exemplo María Victoria Moreno. En outras, como en Rosalía de Castro, pois tratar de facer unha voltiña, non? Facer unhas biografías para crianzas dende unha perspectiva lila, non? E por iso decidimos sacar os dous primeiros volumes dedicados a Rosalía e a María Victoria Moreno, que son bastante diferentes, tanto no que escribiron como nas épocas nas que viviron, pero que consideramos que a acollida foi boa, tanto por porque todo o mundo podría decir, Rosalía xa está moi vista e tal, pero creo que fixemos algo diferente. Para esta colección, contamos con María Lado, para unha poeta, outra poeta, non? Que ela estaba vencellada ao mundo da poesía, sobre todo. Díxenos que sí, no primeiro momento, ainda que ela de por sí nunca traballaría a figura de Rosalía, pero cando lle dixemos a perspectiva que iba a ter o libro, e considerou que podría ser un reto. E con Eli falamos un pouco porque Eli pertence á SEGA e non sabíamos que traballaran a figura de María Victoria Moreno no segundo día das Galegas nas Letras. E gustounos moito, de feito, cando lle propuxemos así como os 3 días e nos mandou un borrador, foi como sí. Porque, nos aí coincidimos con elas, non? Que María Victoria Moreno fixo moito por a literatura infantil e juvenil en galego, foi unha das primeiras en incorporar personaxes femeninas. Esta é a nosa pequena homenaxe a María Victoria. Eli, tamén, creo que coñecida por todos, e tamén está vencellada ao mundo da poesía. Agora dou o salto á narrativa para adultos, vente a gañar o Torrente Ballester. E a verdade é que eu personalmente estou moi contenta de escollelas a elas, porque é bastante fácil traballar. Os libros agora están aquí, me parece moi bonito todo, pero un traballo bastante laborioso porque é que somos bastantes persoas. Temos unha comisión de xénero na que está Patricia da librería Vila de Lilith, e tamén Clara, que pertence a STH Cooperativa Cultural, que é historiadora. Tamén María Mariño do Consello da Cultura Galega, que é técnica do Departamento de Igualdade, que tamén nos está asesorando, e canto por máis ollos pasen, moito mellor. E ela, Eva, é a ilustradora da colección, tamén pertence a STH Cooperativa Cultural, e Eva está formada en ilustración e en fotografía, é socia fundadora da cooperativa. E a verdade é que traballar con ela sí que é moi fácil porque se adapta bastante ao que nos pedimos. Queríamos unhas ilustracións un pouco diferentes, habrá persoas que lle gusten, habrá persoas que non lle gusten, pero eu personalmente estou contenta porque, era o que nos estábamos a buscar. E xa non me lío máis, e doulle aquí o paso a Eli ou a María, quen queira falar primeiro. Como dicía Andrea, traballo man a man coas compañeras da SEGA
no que pois dedicamos o segundo día das Galegas nas Letras a María Victoria Moreno. Por que? Porque María Victoria Moreno non só foi a primeira persoa que incorporou personaxes femininas na literatura galega, senón que dixo imos a facer divertida, que era algo que a ninguén se lle ocorrera antes, pois fixo ela. Por que? Pois porque era unha grande persoa, e as grandes persoas non son só na escrita. María Victoria Moreno aprendeunos unha forma nova de educación. Ela recollía dun dos seus mestres unha frase que dicía: podo facer todo polo meu alumnado, menos enfadarme. Cando naquel momento a educación non era levantar a chispa por querer aprender, non era, imagino, hai xente moi nova, pero xente que é da nosa xeración recordará como tiñamos que aprender e memorizar e memorizar e memorizar. E a sorte que tivemos nestas presentacións foi de contar con alumnas de María Victoria, que cada unha nos conta ese feito que marcou as súas vidas. Contábanos Lorena Conde, unha das grandes poetas e unha actriz, dicíanos: cando eu cheguei e lle dixen que quería facer teatro, foi ela que me animou. Cando na casa, claro, como vas dicir que queres ser actriz? A ver. Desta celebración do Día das Galegas nas Letras, Eva Agra, ilustradora, recolleu este tendal que foi moi especial para nós. O que facemos nestes días de celebración é xuntarnos todas e festexar a Romaría, non? Porque consideramos que a literatura non é un día para poñer flores nunha tumba, é un día para festexar, é un día para compartir, e quen mellor que María Victoria Moreno para este caso. Deixo-vos con Eva que vos conte a historia destas ilustracións e das personaxes que acompañan, como Alma ou Teresita, que acompañan a vida e obra de María Victoria Moreno. Pois a verdade é que eu non coñecía a María Victoria Moreno, nin personalmente, nin as súas historias. Debo dicir que non a coñecía e que un pouco Urco me introduciu en que cousas facía, que cousas escribiu, e a verdade é que foi un descubrimento, porque era unha gran persoa aparte, o sea, falabas con xente que a coñecía, é super xenerosa, o reto era tamén un pouco humanizar a esa persoa, non só simplemente debuxar por debuxar, nin debuxar as súas historias, sino falar un pouco da súa vida, de como era, de que alguén que escribía, había alguén aí detrás. Entón, pois, tamén humanizamos a Teresita, que era o coche no que iba daqui para ali. Viaxaba un montón, e todo para poder ensinarlle aos nenos todo o que facía. Tamén estaba Alma, que era a súa cadeliña, acompañaba a todos os lados, e os seus alumnos estaban sempre con ela, lle encantaba. Era un pouco, non sei, non só facer unha ilustración descriptiva, sino intentar humanizar as persoaxes. É un pouco así. Ben, boas tardes a todas e a todos. Eu son María Lado e fun a encargada de escribir a biografía de Rosalía de Castro, esa auténtica descoñecida para todos vós. Foi para min unha honra e tamén, efectivamente, foi un reto, porque eu, que son poeta de profesión, nunca me sentín así moi atraída por Rosalía de Castro, todo o contrario, sempre lle tuven así un pouco de manía á pobre da muller que non ten culpa ninguna, porque precisamente porque sabedes que Rosalía de Castro actúa como un mito da única escritora gallega que hai, entonces eu sempre por esa razón lle tuven algo de manía. Pero asumín este traballo con moito interese de escribir unha biografía para crianzas de Rosalía, precisamente para ver se era quen de me reconciliar con ela e ver detrás das múltiples obras que ha escritas sobre biografías e estudios sobre a vida e obra de Rosalía, ver se podía rescatar a persona humana, a muller que había por detrás do mito. Entón foi un traballo moi bonito, solo comparable con escribir a biografía de Marilyn Monroe e facela humana, e
foi un traballo moi bonito, digo, porque eu mesma conocí moitas cousas, descubrí moitas cousas que non sabía de Rosalía e intentei centrarme en cousas que normalmente pois se obvian e quedan tapadas polo feito de que Rosalía é a poeta gallega. E entonces ninguén di que é a primeira persona que publica poesía en gallego, nin que é a primeira muller que asina un libro co seu nome, nunha época na que todo eran escritores e as poucas mulleres que publicaban facían o baixo pseudónimo. Entonces intentei rescatar eses momentos e centrarme tamén nesa Rosalía humana, que non é unha poeta como se contaba cando eu estudiaba, que como que hai esa imaxe dela como que é unha poeta popular tremendamente inspirada e que un pouco da nada escribe aquelas poesías tan bonitas. Poesías é unha palabra que sempre vai moi ligada a Rosalía de Castro e unha palabra que eu odio especialmente. Entonces intentei mostrar esa Rosalía que é unha persona pois, que ten unha gran bagaxe cultural por detrás, que é unha muller para nada sombrisa ou non tan sombrisa como se nos quere vender e que non se pasaba o día chormicando polas esquinas, sino que era unha muller loitadora e facer eso atractivo na medida do posible para lectoras e lectores de curta idade. Entón intentei fiar todo a través do personaxe dunha Lusecu, porque eu vivo aquí en Vigo, realmente vivo en Coruxo, vivo nun sitio por onde pasan os jabalís e literalmente non é, pasa o raposo, pasan os jabalís, hai unha coruxa que nos visita todos os brans e unha desas noites que salín a fumar ali ao xardín vin un Lusecu que había moito tempo que non vía. Entonces decidín que aquela Lusecu me iba a acompañar no traballo de dar vida a esta Rosalía dende a súa nenés ata a súa morte e entón usei ese personaxe da Lusecu para darlle un pouco de humor ao asunto e para poñer un pouquiño de luz na escuridade e intentar facer un relato poético e divertido da Rosalía que todos máis ou menos conocemos ou que pensamos que coñecemos, pero que espero que descubrades novas cousas con este libro. E pouco máis podo aportar. Bueno, nos sacamos a colección gracias a unha campaña de crowdfunding. Non sei se hai aquí algún mecenas, se hai algún, darlle as gracias. Porque a verdade é que a verdade foi abrumador, porque casi en 3 días conseguimos os cartos que precisábamos e non contábamos con eso nin por asom. Iso tamén nos fixo ver que estábamos no certo de que había unha necesidade de unha colección deste tipo, e como conseguimos máis cartos, pois tamén nos aseguramos da continuidade. Estamos traballando xa no 3º volume, que sairá para o mes, se todo vai ben, esperemos que sí, sobre a figura de Maruja Mallo. E xa tamén, xa temos outras mulleres en camiño. De feito está aquí María Raimóndez, que vai a participar con nós. María está encargada de... Si quieres vir hasta aquí, pouquiño. Ven. É necesario. Como queres, sí. Si, aquí se quedou unha cadeira libre. Ven, si queres... Sí, los pobres. Sí, no. É unha maneira moi bonita de meter presión. Meter presión para que acabes de escribir. No, xa acabaste. Está aí, sí. E, María vainos a traer a unha figura de outra pintora, Xulia Minguillón, que máis ou menos un poquinho anterior, ou mellor a figura de Maruja Mallo. Para min era totalmente descoñecida. Entonces, nós o que queremos tamén é iso, recuperar mulleres que foron invisibilizadas ao longo da historia. Tamén Ledicia Costas está traballando na figura de Pepa Loba, e xa temos algúns máis así en camiño. Non van a ser, claro, agora temos 2 escritoras, temos outra máis, pero queremos sacar mulleres de outros ámbitos, o mellor tamén do deporte ou do teatro tamén, non sei. A verdade é que estamos abrumados no sentido de que están nos chegando moitas escritoras que agora queren participar na colección, e iso tamén é bo, non? Porque, igual algo está a cambiar na sociedade, non o sei. E, se María quere contarnos un pouco como foi o proceso aí de Xulia Minguillón, porque non sei se coñecedes a Xulia Minguillón, eu reconezco que non a coñecía, e a verdade, o texto eu xolín, claro, e está moi ben, está moi ben.
Bueno, eu aquí de atraco total. Isto vai así, Urco. A ver, eu fixen unha aposta visceral pola miña cidade, que esta é a miña cidade moi querida, pero a miña cidade é Lugo, é unha cidade moi escurecida, no sentido de que parece que nunca pasa nada e ali parece que non vive ninguén. O sea, viviron uns señores tipo Ángel Fole así nunhas épocas e despois a partir de aí parece que o bunta. Entón eu tiña moito interese por recuperar a historia dunha muller de Lugo. A muller de Lugo coa que convivín toda a miña infancia foi Xulia Minguillón, que era a rúa que estaba ao lado da miña escola, no colexio. Claro, para min é unha muller que, a diferenza mellor destas dúas que xa están publicadas, un dos problemas máis importantes que tiña era realmente acceder aos datos biográficos dela, porque se ven hai algúns estudos sobre a súa pintura, realmente sobre a súa vida, pois tiven a sorte de ter outra cidade querida que ten a Biblioteca Penzol, entón das miñas dúas cidades amadas, pois esta segunda foi a que me deu documentos un pouco ás veces extraños, por exemplo, despois da súa morte, non? Pois xente que escribía anécdotas sobre ela e tal, que podían dar un pouco de material para escribir algo para crianzas, non? Que non é un catálogo das súas obras, non? Entón, son textos que son complicados de escribir, como xa comentaron Eli e María, cada personaxe ten as súas particularidades, pero aparte moitas veces temos o que dicías ti, bueno, pois unhas biografías ás veces moi exhaustivas, pero que realmente que lles poden interesar con pouca cousa interesante. Claro, as nenas e os nenos, pois é un enfoque moi distinto. Xulia Minguillón é unha muller que quedou moi escurecida, que a mí me interesou moito pola súa vontade de pintar, como diría Pardo Bazán, contra vento e marea. Quedou moi encasillada nunha imaxe de señora tamén triste, formal, moi conservadora, tamén moitas veces en contraste con Maruxa Mallo. Claro, eran dúas formas de pintar antagónicas e dúas formas de entenderse antagónicas. Eu cando vexo esas cousas así tan pechadas, visións pechadas sobre unha muller, sempre me incomoda e sempre me provoca interrogantes, non? Porque unhas son representadas dunha maneira, outras doutra. E iso foi o que me levou tamén, a parte do meu compromiso lucense, a afondar máis na figura de Xulia Minguillón. De feito, así xa para rematar, de anécdota, cando lle dixen a miña mãe que ia escribir sobre Xulia Minguillón, díxame: ai, pero esa muller era así como moi triste, non? E claro, cando lle empecé a contar cousas da súa vida, miña mãe, que naceu cando ainda vivía Xulia Minguillón, tamén se deu conta de que das historias que nos contan sobre as mulleres, a necesidade que temos de revisalas e de entendelas dende a nosa propia perspectiva de maneiras máis complexas que as que se nos foron transmitindo así ou por cultura popular ou por estudos moi eruditos, como pasaba con Rosalía, non? Que provoca unha certa alerxia así, dende a infancia, cada unha nos temos que volver a reconciliar coa pobre da muller, que parece que todas pasamos Rosalía e Pardo Bazán hai moita xente alérgica. Eu tamén tuve en ese proceso. O meu veu pola traducción, que me reconciliei con ela totalmente, pero e a Xulia Minguillón pasa igual, que tamén así, que señora. Que tamén debe ter unha rúa na Coruña, porque eu creo que me sona de que ten unha rúa na Coruña. Ela foi, na súa época, foi unha pintora moi recoñecida. Pero despois quedou así como señora antigua, entón quedou clasificada nesa categoría e xa non lle interesou a ninguén máis. E de feito creo que aínda están os cadros, houve unha exposición aquí en Vigo no Marco, creo que aínda está o parte dela, onde se podían ver as obras, algunhas das obras máis importantes dela, a Escola de Loriñas e algunhas outras que estaban aí, tamén coas de Maruxa Mallo. Creo que aínda está na exposición esta lendo xéneros, que aínda non a fun ver, pero creo que aínda quedan esas partes da exposición anterior, está a súa obra aí, que a mí me parece digna de verse, solo xa cada cual despois ten os seus gustos pictóricos, pero, bueno, a señora fixo as súas cousas, non? Bueno, eu non sei se alguén quere facer alguna pregunta, pois a Eli ou a María, a Eva, ou así, queredes comentar algo?
Vos queredes contar algo máis? Foi feito nunha presentación cando Andrea contaba o de que saía o de Xulia Minguillón, mandaronme unha foto da Rúa da Coruña. Ai, non, Sí, e a Coruña non é como a Vigo, non se caracteriza por andar subindo e baixando, non? Pois a Rúa de Xulia Minguillón é que non deben subir os coches nin en primeira, é así. Ya, pobres, está condenada a ter unha rúa mala. E debe ser a única que hai na Coruña, así. Bueno, nos iso, a ver, queremos... Sí que é certo que Rosalía é máis que coñecida, pero ao principio non íamos a sair con ela, pero falamos con Patri e dixo, xa o primeiro volume será Rosalía de Castro, nos quedamos en plan... No. Pero bueno, sí que nos fixo ver que agora estábamos facendo outros estudios, non? E é un pouco iso, darlle unha volta, e Rosalía non era esa chorona que todos nos querían... Bueno, que nos fixeron... Ben, non, o sea, non era así. Sí que tivo luces e sombras, que María aí sí que o supo manexar ben, ca luz e cu. Pero bueno, por eso queríamos dar outra volta, non? E María Victoria Moreno, a verdade é que eu sí que a coñecía, porque lera algúns textos dela, pero, vamos, da súa vida non sabía absolutamente nada. Eva non a coñecía, pero hai moita xente incluso dentro da filoloxía galega que non sabía quen era María Victoria Moreno, porque fai unhas semanas fixeronos unha entrevista para os Sermos e a chica que me estaba entrevistando por teléfono dixome que estudara filoloxía galega que ela non sabía quen era María Victoria Moreno, que lle parecía, literalmente, unha aberración, porque nós estudábamos os primeiros escritores galegos de literatura infantil xuvenil, sempre nos falaban de Neira Vilas, pero ninguén nos falou de María Victoria Moreno. María Victoria Moreno fixo moitísimo pola literatura infantil, xuvenil e pola... A mí o que máis me gusta é que introduciu, non, as personaxes femeninas nos libros, a aventura, non? Porque como que para as nenas, bueno, e os nenos todo é aventura e para as nenas non, e non é... E bueno, como non vivimos nun mundo igualitario, porque é mentira, que é mentira, pois a nosa forma un pouco de tratar de cambiar as cousas é mediante os libros, non é a nosa ferramenta, non sei se conseguiremos ou non, pero polo menos a intención témola. Dos libros que vades a quitar, todos son de personaxes femeninos que pasaron polo Campo Santo ou non? Que bonito, que pasaron, como se foran e marcharan. E que poden volver. Moi guapo. Poden volver. Polo momento, sí. Polo momento, sí. Non tedes idea de ningún personaxe que este vivo, que este vivo. A ver, de momento as que temos así en lista xa non están. Non quere dicir que estean moi afastadas no tempo non quere dicir eso, pero sí, xa non están. Que tampouco quero dar así moitas pistas, porque senón eu veño má arriba e conto demais. Pero, bueno, agora... Non podemos. Pero, bueno, hai outra escritora que... Era de Vigo, non sei se era de Vigo. Ti sabes quen é? Que, bueno, sí que era de Vigo, sí, gracias, David. Sí que era de Vigo e faleceu fai uns anos, non moitos. E sí que... De feito, nos pensábamos na súa figura para abrir a colección, pero, bueno, despois decidimos retrasar un pouco máis o proceso do seu libro e sair con Rosalía, pero foi a nosa primeira opción. Pero igual era demasiado recente, non sei, estábamos así un pouco... Sí, e, bueno, de momento, sí, que as que temos, sí, xa non estaban entre nós. Pero, non podemos contar. Por WhatsApp. Pero, bueno, sí, agora estamos con estas dúas pintoras e algúns persoaxes que, bueno, rozan un pouco entre a realidade e a... Porque Pepa Loba, bueno, está aí un pouco tal. Pero é unha figura que nos chama moito a atención e tampouco atopamos demasiadas libros sobre... Bueno, hai un en Xerais, non? En Galaxia. Sí, hai unha novela. Sí, pero tampouco hai demasiada... E para crianzas non... Hai, bueno, ilustración de animosa e tal, pero non temos nada. Mira, que marea rápida foi, que llevo aí. Caches. Eu teño unha pregunta, se non a preguntar ninguén máis. Pregunta. A autora daba igual que fora de Vigo ou non, non dixeches que Non dixen que era. Podía ser calquera. Pero igual así, con que... A pregunta é si, bueno, si visitaste algún centro
e falastes co alumnado e tal, que feedback recibistes desa xente? Porque para min a colección esta supuso un aprendizaxe moi importante. O sea, cousas que non coñecía e formas de facer as cousas que ou ben non coñecía ou ben pensaba que non eran as acertadas. Entón, non sei ao alumnado así como Eu tuve aí un feedback moi guai. Bueno, eu fago moitos coles. Fago moitos instis con Alda ao lado e despois eu como María ao lado fago moitos coles, dou obradoiros e eso. E traballo con rapaces de todas as rapazas de todas as idades. E o meu feedback foi bastante guai tamén polo centro o que fun, que polo da Jora só fun a un, porque eles tiñan traballado co libro e tiñan traballado sobre a biografía de Rosalía, pero en xeral, non só con isto, sino en xeral o feedback que eu recibo dos coles normalmente é moito máis positivo que a imaxe que nos levamos preconcebida do que eles saben ou, sabes, ou do que fan ou do que traballan. Eu sempre levo sorpresas positivas. Tamén é certo que un cole que che chama para facer esta actividade ou un cole que che chama para facer unha actividade dun obradoiro, por exemplo, de escrita ou de narración, pois é moi raro que non sexa un cole que ten unha certa implicación co alumnado, porque se non é así, pois xa non vas, xa non che chaman. Entón, as miñas experiencias sempre son así moi positivas, incluso de ir a recitar, e sempre son... Eu sempre quedo sorprendida para ben, vaya, o sea, gratamente sorprendida. Xa hai moitos anos que non quedo sorprendida para mal, que tamén teño quedado algunha vez, pero xa hai moitos anos que non. Con esta colección tamén fun ao mesmo centro que María e foi impresionante, porque ademais eu levo unha actividade que é un rollazo para as crianzas. Eu non, que levo unha de corta e pega. Eu sempre triunfo. Corta, pega e pintar, o sea, así, 100%. E ao final, pois nada, lemos textos de María Victoria e cando os poña a facer a actividade foi impresionante, foi realmente impresionante. Inventaron personaxes como Xamona, Greninja e de repente eran rapaciños de terceiro de primaria que dicías a escrever unha liña e porque os obrigan e víalos cun folio así, que todos querían falar, todos querían contar, participaban no do outro. Foi realmente emocionante, ata o punto que me dicían e podo chamarlle Filomena Gato? E eu xa pensando, ai que me van meter nun apuro, van meter os rapaces nun apuro porque saben máis que a min. En fin, que o coller os textos de María Victoria Moreno parece que están moi lonxe, que son do século XX e tal. María Victoria tiña un feeling moi grande coa rapazada e pensaba sempre en para quen estaban escritos os textos, e iso é fundamental. A hora de achegarse nunha aula e ler un texto e ver que a rapazada de 2017 segue rindo e segue reaccionando como reaccionábamos nós, porque das primeiras, bueno, unha das actividades que se pon aquí no final, porque estes libros teñen unhas actividades na última parte, que son as herdeiras. Nós somos herdeiras de toda esta xente, somos herdeiras de Rosalía, somos herdeiras de María Victoria, elas abriron un camiño e delas son coas que medramos, coas que nos medramos, son estes referentes que temos que recuperar. De aí que pasaran moitas polo Campo Santo, pero que hai moito que levantar, hai moito traballo, hai moito que se achar nesta leira. Moito que se achar no Campo Santo, que imagen terrible, por Dios. Se achando no Campo Santo. Non dá un relato, sí. Unha imagen, por favor. En fin, que foi moi positiva o feedback. Eu concordo completamente, tamén estou a traballar os libros na miña escola e a verdade é que a resposta en implicación é alucinante. Encántalles, e a veces xa estades convidadas a vos saberes, queres participar tamén ali. Iso, son dúas mulleres, unha delas evidentemente porque o nome da miña escola xa hai unha implicación xeral, mas María Victoria Moreno para mí significou muitísimo, como mestra sempre falo dela, sempre trato a súa obra e isto ben genial. Este curso teño un xito diferente de traballarlo, por lo tanto estou moi agradecida, parabéns a todas. Moitas gracias. E os que veñan. Oi, pero non te chives, non digas que leva un corta e pega e un rollazo. Non. Bueno, eu teño a parte inicial na que falamos, non é todo corta e pega. E non vos preocupes que van participando. Pero eu dou obradoiros literarios nos que non se escribe unha línea e iso é moi difícil de facer.
Algo escriben, pero pouco. Tedes algún comentario máis ou algo así que nos queirades? Pois podo facer unha pregunta. Sí, claro. Que María Raimones, como ves o teu futuro aquí nesta colección? Home, se teño que pasar antes polo Camposanto, prefiro que non, sabes? O sea, con todo o meu cariño cho digo, isto como do Día das Letras Galegas, casi mellor ir deixando pa máis adiante. Hai moita ainda que ata chegar a min aí me toca facer. Tú xa me queres finiquitar así directamente? Non, eu preguntache por Xulia Minguillón, pero... Vale, entón aí xa aclaramos, xa pensei que me querías mandar para outro barrio. Como ves a Xulia Minguillón? Sí, a entrada nesta colección. Que queres que che diga? Ben, a ver, eu creo que a chave da colección é tamén pois a ilustración, as actividades que leva, é dicir, non é só, bueno, vamos falar con a señora, que ao mellor, claro, Xulia Minguillón está moito máis distante seguramente como persoa das nenas e dos nenos que María Victoria Moreno ou Rosalía de Castro, porque como personaxe, digamos, é moito máis distante, non ten relación co mundo da infancia, nin... Pero creo que a mensaxe, para min o que me atraeu dela foi esa vontade de pintar. Eu creo que iso sí que é algo que se transmite en calquera franxa de idade, non? Ter unha paixón por algo en circunstancias, bueno, as súas non foron as peores, lóxicamente, non pasou polo exilio, nin pola cadea, nin por todas esas cousas, pero tampouco foron as circunstancias ideais, non? Para unha muller que tiña un talento tremendo e que foi, bueno, que lle recortaron as ás para encaixar no franquismo, pois no que podía pintar ou non podía pintar, non? E ela, pois, dentro diso empurrou. Entón, bueno, dá para traer temas que son complicados ás veces de tratar, como a guerra civil, non? Ou a dictadura, que a través dela pois, se poden contar de outras maneiras. E tamén creo que é interesante, un pouco que falaba María, que falabas tamén, Andrea, entender que tampouco todos son luces, non? Que as mulleres na historia teñen luces, teñen sombras, que non por iso as temos que deixar na escuridade total, que é o que acontece, non? Os homes poden ter luces e sombras e estar perfectamente visibles en todas partes, e as mulleres parece que cando non cumpren todos os requisitos de certas categorías ou rebeldías, entón xa deixamos para un lado porque non nos interesan. E aí Xulia Minguillón camiña unha liña que nos permite tamén reflexionar iso coas nenas e cos nenos, non? Pero bueno, xa... Home, non sei, eu eso igual o que vou dicir agora igual o debería matizar Andrea como editora, pero eu creo que o máis importante da colección non é a profusión de datos históricos, porque é unha cuestión, bueno, no teu caso non, pero no meu caso é unha cousa que se pode encontrar en moitos sitios, sino achegar o personaxe a través de algo. Eu creo que non é preciso que leve moitos datos, sino facer o personaxe cercano a través de incluso un traballo máis traballando as zonas cercanas ao personaxe, como propós ti, non? Temas que poidas tirar dela, pero creo que sabes, incluso un lector adulto do que menos se queda son dos datos, quedase máis igual que as anécdotas, que era unha cousa que eu intentei rescatar de Rosalía, porque creo que é máis fácil quedarte con algo así, unha pequena historia, que co ano no que naciu ou co ano no que morreu, que se me preguntas agora eu teño que miralo, porque para min as fechas en xeral non teñen ningún significado. Entón creo que o máis importante da colección é que achegas os personaxes dunha maneira máis ou menos sinxela e aprensible. Claro, ese era o problema desta muller, que o único que existía sobre ela era pintou tal cadro, gañou non sei que medalla e claro, era intransitable. Pero claro, despois cando empezas a descubrir que cando gañou a primeira medalla esta de pintura, o primeiro que fixo foi mercar unha cadela que tiña un veciño e que a explotaba para producir cachorros e que ela quería mercar e o veciño lle subiu o prezo e entonces cando gañou mandou un telegrama en plan gañei tal, mercar a cadela, sabes? O sea, xa teño cartos e me da igual o que me cobre. Claro, pois eu creo que ese son o tipo de
de cosas que fan un personaxe, Claro, realmente. o Quer dicir que se difícil ora... é atopar iso, sabes? Se ora unha das que estamos aquí morrera, Dios non o queira, Ai, que se iba a contar? Que nós temos que volver pa Coruña. Porque decir, que iban a contar esta xente? Nasí en tal sitio, non, contaría, ai, pois eu vilas aquel día lá en Vigo e fixeron non sei que. Sabes? Eso, a xente quedase as pequenas historias que ocurren na biografía dun son o que fan a biografía dun, non a arte a partir da nacemento, que é unha cousa así máis ben sosa. Non sei en filoloxía, pero a min tocaron un par de materias que era tanto, naceu Cabanillas. Nunca tuve esa desgracia, non? Ai, pois eu era todo Nunca tuve esa memorizado. desgracia e además nunca fui unha persona incapacitada para os números, tardei sin, isto é real, non o conto por contar, tardei 9 anos en aprender o teléfono fijo da casa de miña nai, porque os números para mí non teñen ningún significado, son entes baldeiros. Entonces eu, cando estudiei en literatura, nunca puxen jamás nun examen fulano de tal naciu tal día, puxen é de tal século ou andaba en este movimiento, pero vamos, pero non por chulería, sino por incapacidade. Non son... e nunca suspendín tampouco, nunca me fixo falta. As datas é unha cousa que... Somos dúas, eu igual. Si non, eu non valgo. Ai, a min tocoume unha e... Pero eu dudo nos cumpleaños dos meus fillos, xa non me acordo. que teño que pensarlo. O sea que... Nese sentido teño sorte, porque como traballo a partir dos textos que me pasan das autoras, e como son tan geniales, pois me facilitan un pouco o traballo, porque é un reto retratar a Rosalía, que ten unha iconografía tan brillada que é imposible. Pois axudoume un montón o texto de María, coa Lucecu, coas anécdotas, pois a verdad que foi moito máis fluido o traballo, porque senón sería moi difícil sacarte de aí. María Victoria Moreno, igual, eu non a coñecía, pois gracias a Andrea, que estivo aí moi atenta, tamén pasou imaxes, falou coa familia e demais, o texto de Eli tamén me axudou un montón, entón, pois a verdad que nese sentido teño suerte que podo traballar a partir de aí, porque se me toca algo biográfico, mellor non saco, pois, a humanidade que hai dos personajes. A ver, de Rosalía, bueno, hai imaxes, non? Pero tampouco hai moitísimas. E de María Victoria Moreno, se buscamos en Google, creo que aparecen dúas ou tres. Nas fotos, porque obviamente os personaxes se teñen que recoñecer, pero axuda demasiado pois os textos, porque aí ven realmente pois os matices do personaje. Que bueno, está moi ben. Como non nos preguntedes, nós seguimos Sí, aprendendo nas silveiras. Querido público. A ver, algún comentario máis queredes? Bueno, como decía Eli, ten actividades detrás, bueno, son máis ben pasatempos e así, para que... Están deseosos de que acabemos para poder facer as sopas de letras. Sí, creo que sí. Non, é broma, podes seguir, perdón. No, se non hai ningún comentario máis, bueno, se queredes que vos asinen os libros, O que vos resolvamos as sopas de letras. Non hai ningún problema, podemos facelo. Están as solucións. están as solucións, están. Pero non reveles a... Madre. Andrea. Sí, sí. Bueno, entonces sí. Bueno, pois se ninguén máis quere nada, nos damos por finalizada a presenta. Moitísimas grazas a todos por vir. Moitas grazas a Gonzalo e a Maribel por convidarnos. Eu tiña moitas ganas de vir aquí, a verdade. E gracias a todas e a todos por vir e, bueno, ata a próxima. Vale, graciñas, Gracias.